Son Tamara Castro, nacín en Taboada, fixen un máster en Santiago, estiven traballando en diferentes empresas en Santiago e en Coruña, decidín volver a Taboada para darlle continuidade á panadería artesá que tiñan os meus pais, Darío e Elia, que crearon dende o 1986. Na que foi para min un espacio de xogo e un modo de vida no rural, e non me podía imaginar vela cerrada ou baixando a verxa como última vez. Sempre me imaginei de volver ao rural. Eu creo que foi unha decisión intelixente porque ao final, vemos que o resultado é positivo e que nos gusta vivir no rural, nos gusta seguir mantendo o negocio aberto. Pois sí que me parece un acto tamén de valentía de virme para aquí e emprender. Cando eu cheguei, sí que tiñamos unha panadería artesá que traballábamos toda a noite e todo o día, facíase un volumen bastante grande de empanadas, de doces, de dulces, e sí que é verdad que cando me viñen, pois decidín facer o traballo como acorde aos tempos nos que vivimos. Entón, fixemos unha reestruturación da panadería para poder traballar e vivir mellor, nas dúas formas, traballar mellor e vivir mellor. Para min foi complicado porque cando nunca emprendeches anteriormente é como un abismo, non sabes o que vai a pasar, cada día é proba, erro, e cando tes a unha plantilla ao teu cargo, neste caso de 10 persoas, é unha responsabilidade todos os días, todos os meses, pero por outra parte, pois tamén é gratificante poder convivir con esa xente, sacar o traballo adiante e ver como día a día ofreces un produto de primeira necesidade que a xente tamén está moi agradecida de poder telo. A min gústame o día a día porque sempre estás coa cabeza chea de cousas, sobre todo con carácter de emprendemento, sempre tes algo na cabeza para pensar en mellorar e en poder seguir medrando como empresa aínda dende o rural. Logo, o meu día a día tamén me permite poder levar o meu neno ao colexio, poder vir logo a traballar e polas tardes ter un pouco tempo para facer algo de deporte, para cenar en familia e poder descansar. Hai un produto aquí en Taboada que son as galletas de Xiam, que as facían as señoras dende fai máis de 100 anos e que, por casualidades da vida, a miña nai vendía esas galletas na panadería. Cando estas señoras se fixeron moi maiores, deixaronlle a receita a miña nai para que mantivese esa tradición. Creamos a marca Sacrapastas para dalas a coñecer fora de Taboada e apoiámonos co selo de artesanía alimentaria, que están certificadas as galletas como un produto 100% artesán, e tamén temos o de Galicia Calidade, que garantiza e certifica que é un produto 100% galego. Levan diferentes gravados plasmados en cada galleta do arte románico da Ribeira Sacra, as ondas do río tamén van plasmadas na mesma, e a imaxe da marca é unha xacia, que é un ser mitolóxico do río Miño. Hai lendas en Ribeira Sacra de xacios e de xacias, neste caso collemos a figura femenina con homenaxe ás nosas aboas, ás mulleres do rural e a todas as familias que souberon namorar a todo un pobo coas súas galletas. Todo isto o envolvemos con moita beleza e moito mimo para que chegue ao consumidor final e logo, cando probe, pois que lle encante. Nos intentamos igualar ao máximo eses ingredientes con ingredientes galegos de calidade, é un sabor único de fai moitísimo tempo. Hai xente que che di nas feiras que cando proba a galleta viaxan no tempo a un lugar, a un sentimento, a casa das súas nais, das súas aboas, cando lles facían as galletas de mantequilla de toda a vida. Para min, como muller emprendedora, asumo con responsabilidade, sobre todo no tema da marca Sacrapastas, que é un relevo xeracional, seguir mantendo esa tradición e esa esencia que podemos un pouco as mulleres transmitir e deixar ese legado, esa pegada que poda marcar e seguir facendo historia. Durante todos os anos que levo no rural, que xa vai para 14, sempre busquei a maneira de estar acompañada. Creo que é algo fundamental
para poder seguir mantendo o rural vivo, que a xente se una, que crea rede e que non se sinta soa. Nunca tiven esa soidade que se pode falar no rural e creo que é necesario buscar redes, buscar asociacións para poder ter un rural vivo. E aquí porque nacín aquí e porque tamén nos gusta vivir aquí. Ao final tes unha calidade de vida que moitas veces en cidades non podes ter. Gústame facer as galletas de Xián, gústame crear a marca Sacrapastas porque me gusta crear proxectos que teñan alma, un propio proxecto no que ti un pouco dirixes hacia onde queres ir, no que podas ter un equipo de traballo como temos a dúas mulleres máis con nós, a miña parella, o meu neno, que podamos estar todos involucrados e que podamos medrar xuntos con as nosas inquedanzas, sempre pensando en ter un futuro un pouquiño mellor e que se manteña esa marca como empresa familiar.